Os mariscadores de Noia agardan poder iniciar a súa campaña o xoves. Todo dependerá do resultado das análises que se realizarán o luns e o mércores. O tan agardado inicio da campaña marisquera de Noia terá que agardar mínimo a vindeira semana. A presenza da toxina paralizante na ría de Muros Noia imposibilitou aos mariscadores comezar onte a mariscar. O mércores dou mal as analíticas no Intermar. Apareceu tamén a toxina PSP, que é paralizante e masa lipofílica tamén, tanto na ameixa xapónica como no berberecho. E bueno, agora mínimo hasta o xoves, se deran os resultados ben o luns e o mércores, porque pide Intermar o luns e o mércores, pois o xoves iríase, se non, pois ainda máis tarde. Cruz apunta que un dos factores claves para reducir os niveis de toxina nas augas é o tempo, polo que mentres non cambie, a campaña non poderá abrirse. Non nos sentanos ben, pero bueno, é o que hai, a naturaleza é así, e bueno, a ver se así non duro moito pero bueno, tiña que haber un cambio de tempo, uns ures e máis chuvias e enfriar as aguas para que desaparecera a toxina, pero o cambio parece que non hai por ahora e a ver o que dura. O cupo de berberecho e ameixa para o primeiro día da campaña, que agardan que sexa o xoves, xa está fixado. O primeiro día sempre temos que empezar con 15 kilos, porque as conserveiras non levaron mostras para haber toxina, non deixan levar mostras, e claro, non van a arriesgar, non saben como está a vianda e o berberecho. E o primeiro día sempre empezamos con 15 e despois a subiremos a 30. As últimas análises amosaron grandes niveis de toxina e para poder iniciar a campaña é necesario que os resultados dean negativos 2 veces. Debido a este atraso, os mariscadores noieses pecharán a campaña a finais do mes de abril.